A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Llegue, visitou hoxe unha vivenda reformada ao abeiro da liña das axudas da Xunta aos concellos para a rehabilitación de edificios de titularidade municipal no concello ourensán de Nogueira de Ramuín. En concreto, esta trátase dunha antiga vivenda de mestres no lugar de Luintra e o concello abordou a rehabilitación cunha achega de 50.000 euros da Xunta para destinala a alugueiro accesible. Quixen vir expresamente para coñecer de primeira man como as axudas da Xunta de Galicia e esa cooperación entre distintas administracións pode axudar a facilitar o acceso á nosa veciñanza a vivendas dignas e de calidade con estas axudas que temos dentro da Consellería de Vivenda para rehabilitar inmobles de titularidade municipal. Non hai máis que ver o antes e despois desta edificación desta antiga vivenda de mestres que hoxe é un fogar, un novo fogar a un precio asequible e unhas condicións de calidad moi boas. Quero recordar que nesta anualidade de 2025 esta liña de axudas soamente para a provincia de Ourense supuxo un investimento de máis de 1 millón de euros de subvencións que está a axudar a rehabilitar 21 novos inmobles, é dicir, 21 novos fogares que serve non só para facilitar ese acceso, sino tamén para asentar poboación nos concellos máis pequenos, como o concello de Nogueira de Ramuín. A este obxectivo está dirixida tamén a liña de axudas para facilitar a compra de vivenda para mozos menores de 36 anos en concellos de menos de 10.000 habitantes, na que este ano se beneficiaron preto de 300 mozos e mozas. Nestas axudas, 49 foron para compra en concellos ourensáns.